datos. Sí, bueno, eu quería aportar uns datos que todo político que ten responsabilidades en Ferrol debería valorar. Ferrol ven sufrindo unha pérdida de poboación dramática. Ferrolterra, xa non falo de Ferrol, falo do conxunto de toda a bisbarra de Ferrol. Ferrolterra tiña, no ano 1981, que foi cando acadou ao seu máximo de población, 186.205 habitantes, 186.205. Desde que empezaron as reconversións, entre o período 1971 e 2013, Ferrol perdeu 18.000 personas. O sea, Ferrolterra perdeu 18.000 personas. Un 9% da población de partida. Pero é moito máis dramático as previsións que fai de poboación para Ferrolterra o Instituto Nacional de Estadística. O Instituto Nacional de Estadística ten feito unhas previsións poboacionais e eles dicen, se non se modifica nada na situación socioeconómica de partida, pois as estimacións de poboación para Ferrol son que entre o ano 2014 e o ano 2023 Ferrol vai perder 17.000 Ferrolterra, 17.600 persoas no segmento de edade entre 20 e 45 anos. É dicir, donde están a xente que traballa, donde están a xente que ten que ter fillos. E no ano 2023. Que está aí. Que entre a xente na páxina do INE. Se non saben ler, que mo digan a mí que les digo onde buscar. Que vayan ali e que busquen ese dato. No ano 2023, que está a volta da esquina. Que significa eso? Que Ferrol perdería 17.600 persoas que está na súa máxima capacidade profesional, entre 20 e 45 anos, na súa máxima capacidade reproductiva, e entonces, se iso botamos 15 anos máis para adiante, que vai significar? Que a pérdida de Ferrol vai ser dramática, vai ser 30 ou 40.000 persoas. É dicir, que Ferrol, no ano 2050, vai ter perdidos 40.000 ou 50.000 persoas de poboación. Se non se modifican as condicións económicas que sosteñen a cidade. Iso dice claramente o Instituto Nacional de Estadística, non o dice Ramón Yáñez. Eu insisto, se a xente quere ver ese dato, que me diga a mí onde se busca, e lle digo na página do INE onde se busca, ou do Instituto Galego de Estadística. Por lo tanto, como os políticos de Ferrol non son conscientes de que é imprescindible asentar as bases económicas da cidade e facer, como dice Xoán Gato, un proxecto de cidade. Ter claro un proxecto de cidade. É que como non fagan eso, se quedan. Ferrol, o sea, perde sentido. Esta é a situación. Respecto do tema do dique, que xa falamos, eu sei que en eso son heterodoxo, Xoán acaba de me decir que el coincide comigo. Eu defendín xa na prensa hai bastante tempo, hai 2 anos e medio, que por que non un dique seco. Claro, a min non lle gustou nada aos sindicatos. Un dique seco que sería la mitad del coste. O dique seco sería das mesmas dimensións que un dique flotante, pero rondaría o seu custo os 80 millóns de euros. Se hai unha desviación moi grande, podería chegar a 100 millóns de euros, pero a min técnicos me falan de 80 millóns de euros, pero ademais non é eso. O dique flotante ten problemas de explotación. É dicir, realmente o dique flotante, a súa vez, hai que carenalo. O dique flotante non pode estar permanentemente en un muelle, tamén o hai que carenar. E ten un coste moitísimo máis alto un dique flotante que un dique seco. O coste de explotación é moito máis barato nun dique seco. E onde se podría construir ese dique seco? Non son enxeñeiro de camiños. Pero si vas a falar de Ares. No, o dique seco se pode facer na propia Navantia. Claro. Paralelo ás gradas actuales, entre as gradas actuales e o dique actual. Hai espacio para facer un dique aí. O sea, aí se pode hacer un dique. Aí se pode facer un dique. Hai un emisario aí, pero sería cambiar un emisario de zona, que eso non é ningún problema, porque ademais agora esos emisarios, cando se faga o tema de río, onde desaparecer, aí se pode facer un dique. Creo eu, non son técnico nesta materia, pero debería explorarse. ¿A alternativa está contemplada por los directivos de Navantia? Creo que non. Non, porque como a xente se cegou co tema do flotante, o flotante lles dou, pero fíxate ti, os propios sindicatos debían reparar en unha cousa. Si señores como Juncal dicen que non é rentable, eles mesmos deben dicir, pois se non é flotante, por que non vamos ao seco? Porque o seco son 80 millóns, e como a rentabilidade, insisto as minhas palabras do principio,
se calcula dividindo beneficio entre coste da instalación, o coste dividimos pola mitad, eso nos faría aumentar a rentabilidade respecto dun flotante o doble, tería un dique seco de rentabilidade. Coa mesma facturación, se dividimos o coste de inversión por 2, significa que aumenta, se multiplica a rentabilidade da instalación. Por lo tanto, sería moito máis eficiente, moito menos custosa. Entón, eu sei que estos son heterodoxos en isto, que os sindicatos, bueno, eu penso que me demonizan porque digo isto, pero eu sinto, eu teño que falar co que é verdad. Claro, de lo que tú ves. Sí, o que é verdad, os datos económicos son estos. E isto a mí non o pode mover ninguén, que mo demostre alguén si eso que digo non é certo. Me perdonáis un segundo, hay una llamada. Hola, buenas noches. Buenas noches. Buenas noches. Buenas noches. Señor Yáñez, quisiera hacerle un par de preguntas, pero con una me voy a conformar, porque supongo que habrá ciudadanos que quieren también intervenir. Usted se acuerda muy bien que cuando entramos en la Unión Europea, el peaje que pegamos, que tuvimos que pagar, fue muy grande y nos afectó a Ferrol de forma total y absoluta, porque en aquel momento tuvimos que ceder la llamada reconversión naval, que nos hundió, teniendo en cuenta que en aquel momento España debía de ser la tercera potencia mundial en construcción naval. Segundo, la industria pesquera, que éramos la primera de Europa y la tercera del mundo, tuvimos que ceder. Tuvimos que ceder también la siderurgia, tuvimos que ceder también el agro, tuvimos que ceder también la industria lechera. Es decir, que nos dejó, bien es verdad que todo hay que decirlo, que a cambio de esto, me supongo, estuvimos percibiendo de la Unión Europea el 0,8 del PIB durante 15 años. De todas formas, eso fue un error garrafal de los que nos metieron allí, que fue en tiempos de Felipe González. Porque termino diciéndole, en el año 70, que España era una dictadura, estaba el general Franco, el magnífico equipo que tenía de exteriores, consiguieron para España un tratado preferencial, que eran todas ventajas y prácticamente ningún inconveniente. ¿Cómo hemos podido llegar a esa situación? Nada más, muchas gracias. Bueno, mire, en primeiro lugar, respecto dos peaxes que tivemos que pagar, é certo. Tivemos que pagar moitos peaxes, e no caso de Ferrol e no caso de Galicia en xeral, foron peaxes moi especiales. Por qué? Porque quen negociou a entrada foi o equipo de Felipe González e o equipo dos socialistas, que o centro de gravedade das súas preocupacións non era Galicia, non o foi nunca. E entonces, que ocorreu? Que en Europa non nos dixeron que tiñamos que reconvertir a Stano. Eso o dice claramente o libro blanco de reconversión que fixo o conselleiro Mello sobre na Xunta de Galicia, que nos tomaba a Xunta de Galicia. Non, as órdenes de Europa non eran reconvertir a Stano. As órdenes de Europa eran, teñen ustedes que disminuir capacidade no sector naval. Non apuntaban. O que ocorre é que o dedo apuntou a Ferrol en lugar de Porto Real. En aquel momento, cando se fixo a reconversión, eu teño os números, e resulta que tanto Astano, en aquel momento, como Porto Real perdían. Iso é certo. Pero o que sí é certo é que as perdas por empregado, se dividía as perdas entre o número de empregados, en Puerto Real eran 2,6 veces as perdas por empregado do Astano. É dicir, era un 260% máis caro un traballador en Puerto Real que en Astano. E rendía menos. O lóxico, de aplicar a lógica económica, é que se había que reducir construcción naval, había que reducir onde era menos eficiente. Pero eso estaba en Andalucía. E insisto, claro, había unha preocupación por Andalucía. Esta mesma preocupación, podo dicir que nos afectou no tema do agro, por exemplo, non? Igual. Porque a Andalucía
recibeu fondos do FEOGA moi xenerosos que cobraban os grandes terratenientes andaluces, pero que non o cobraban por producir, porque se cobraban por producir aceite de oliva, tiña unha certa xustificación, porque eso generaba salarios, pero non, pagan unha forte axuda por árbol, produza ou non produza, se explote ou non se explote, e pagan unha forte axuda por hectárea, se produzca, se poña a producir ou non se poña a producir. É dicir, que o PSOE, cando entramos en Europa, digamos que axudou aos señoritos andaluces, aos grandes cortijeros andaluces, en detrimento da produción leiteira de Galicia. En Galicia chegamos ao ridículo de que nos puxeron cuota láctea. É dicir, non podíamos producir aquilo que tiñamos capacidade de producir. E non se negociou no paquete dos peaxes, non se negociou nada o tema galego, porque Galicia non tuvo nunca peso político desde a transición para aquí. Nunca tuvo peso político no Estado. Por último, decirlle, en contraposición, usted dice, e ten razón, que o 0,8 do PIB non lo diron de fondos estruturales. Nos diron unos máis que iso. Pero o importante dos fondos estruturais é saber aproveitalos. E non se souperon aproveitar. Por exemplo, un ridículo é facer un AVE Madrid-Sevilla sin conectar o AVE primeiro con Europa. Eso é un ridículo. Pero un ridículo que se asumiu como natural en España. E no conxunto de España e en Galicia fixéronse moitos investimentos con esos fondos estruturais no que non se contrapesou unha idea que eu insisto sempre, cando se fai unha obra pública hai que mirar que efectos vai producir esa obra pública no entorno no que se realiza. Entonces, se esa obra pública non produce máis rendibilidade ao conxunto da zona na que se está facendo que o custo desa obra non debe acometerse. Por que? Debe acometerse outra, porque sempre hai contrapesar o custo dunha obra coa rentabilidade económica social que produce esa obra. Por tanto, hai que facer obras que sean útiles, que xeneren capacidade de conexión, capacidade de base industrial, capacidade... Eso é o que xustifica as obras. Que ocorre? Que os xestores en España non superan a aproveitar os fondos comunitarios. Por lo tanto, perdimos nos peaxes, porque Galicia non estaba en negociación, e perdimos nas contraposicións, nas ofertas que nos diron nas axudas vía FEDER, porque non soupemos utilizar esos recursos en obras que foran útiles. A la vista está todas las que están achatarradas. Y a la vista está un Monte Gallás, por ejemplo, de 500 y pico millones, absolutamente tirados a la basura. El puerto exterior de La Coruña. El puerto exterior de La Coruña, a 13 millas náuticas del puerto de Ferrol. Efectivamente. O sea, un auténtico despilfarro y un disparate. Máis despilfarro. Teño máis despilfarros. Sigue despilfarros. A ver, mira, Galicia está perdendo población. Sí. Un 12% de población anual está perdendo Galicia. Iso significa que o volumen de pasaxeiros cada vez vai ser menor. Bueno, pois en Galicia, ao mesmo tempo que estamos perdendo poboación, se decide polos políticos galegos e por Madrid que hai que ampliar ao mesmo tempo os 3 aeroportos. E que hai que meter o AVE hasta Coruña. Xa sabemos o que nos está facendo a Ferrolterra. Bueno, que ocorre? Que o propio presidente Feixóo díxolles, teño aquí as frases textuales del, díxolle aos alcaldes da Coruña e de Vigo que había que ter en conta que unha vez que entrara o AVE en Galicia, que as terminales galegas perdían o 40% de pasaxeiros. O dice el. Ou máis. O 40% de pasaxeiros. Los aeropuertos. Claro, porque compiten polos mismos viaxeiros. Claro. Entonces, estamos facendo inversións, ampliando aeroportos nas 3 cidades ao mesmo tempo, construímos unha nova terminal en Santiago, que ninguén sabe por que se fixo, e costou 19.000 millóns de euros. Que barbaridade. O sea, estamos facendo todo isto, son datos de AENA, os podo ler aquí textualmente. Cando se están perdendo población en Galicia, é dicir, eu digo a xente, vamos a ver, non se podía ter pensado en que o AVE pasara directamente por Lavacolla e un señor en Vigo colle o AVE en Vigo e en 15 minutos está no aeroporto de Lavacolla. Un señor da Coruña colle o AVE na Coruña e en 15 minutos está no aeroporto de Lavacolla. E un señor, o sea, eso
que permitiría? Permitiría que Lavacolla, ao ter moitos máis, moito máis tráfico, o eliminar, concentrar os tráficos de Coruña e Vigo no aeroporto de Vigo, no aeroporto de Lavacolla, o aeroporto de Lavacolla se convertiría en un aeroporto internacional que podía competir co aeroporto do Porto. Eso lle daría máis voos internacionales. Para ir a Milán non teríamos que ir a Madrid e despois ir de Madrid a Milán. O aeroporto do Porto, eu listeino aquí, ten, a ver se vos lo busco, porque é moi curioso, o aeroporto do Porto, conexións internacionales, ten 69 conexións internacionales, con as principales cidades do mundo. Entón, un señor de Oporto colle o avión. Que ocorre? En Galicia non podemos facer eso porque temos, os slots son moi caros, gastamos moito en investir en aeroportos e, polo tanto, os peaxes que teñen que pagar as líneas aéreas para recuperar esos aeroportos son moi caros. Que ocorre? Moitas líneas non queren operar. Se se concentraran nun aeroporto, e se o tren de alta velocidade nos levara a todos a ese aeroporto, sería moi fácil que o aeroporto de Santiago se pudiera un número de comunicacións que competiría con Porto. Pero estamos perdendo todo por investir nos 3 portos. Cada vez menos habitantes, investimos nos 3 aeroportos e as cousas perden completamente sentido. Os aeroportos galegos no ano 2012, o conxunto de os aeroportos galegos no ano 2012, perderon, vamos a ver, as perdas das 3 terminais galegas representan máis da metade das perdas do conxunto dos 49 aeroportos de AENA. No ano 2012, os últimos datos que teño, porque eu falo con datos oficiales, está claro, o sea, os 3 aeroportos galegos perderon a metade de todo o que perderon todos os aeroportos do Estado. ¿Dónde están los gestores? Se están ampliando. ¿Dónde están los gestores? E se discute, e un político aplaude, que se diga, no, o dique é moi caro. Se o dique son 80 millóns de euros e se fai seco, señores. El dique 80 millones e el tren Melillas 120. Pero por favor. favor. Pois un problema na mesa que para unha discusión de horas, o localismo gallego, o pulso norte, sur, centro, Santiago capital, se acordas que Coruña quería ser a capital, entonces eu teño un aeropuerto tamén, e Lugo, que no ano 2010 intentou, porque ten un aeródromo, moverse en ese sentido. E como o sistema caciquil gallego non é un sistema lóxico, senón que en Galicia hai reinos de taifas, é dicir, o PP de Ourense, o PP de Ourense, non ten nada que ver co PP da Coruña. Decían os da Boina, os birretes, todo aquel conto, non? Bueno, está aí as diputacións. Entón, este é un reino de taifas, sin organización, e sin unha gestión adecuada do diñeiro. Pero eso o sufrimos máis en Ferrol, que o que me fastidia. Porque eu volvo ao caso, mira. Hoxe ven na prensa que Megasa, que é unha empresa histórica de un meu concello, ao cal quero moito, que xe un gran esforzo e tal, vai a despedir 47 persoas. De momento. Un ERE tal, e vai cambiar as condicións económicas. E sabes por que o fai? Polo precio da enerxía eléctrica. Se quita, isto é como saberá explicar mellor Yáñez, pero é vos o que entende a xente. En Galicia estamos exportando enerxía eléctrica por un tubo. 40% da que producimos. Sí, por un tubo. Vas para Madrid en el coche, ves eses cables, veña, boom, das centrales térmicas, das centrales hidráulicas, por un tubo. E resulta que unha empresa galega, como Alcoa, por exemplo, que é unha empresa multinacional, pero está en Galicia, ahora están así, porque pagamos o mismo que unha empresa que non vou dicir contra Madrid, que non ten ningún sistema de produción. En cambio, cando eu compro naranxas, e vou moito a Benidorm, e vexo as naranxas, por exemplo, a €1, e chego aquí están a 2. Claro, o transporte... Non só eso, a lógica eléctrica, a lógica eléctrica, dice que se eu consumo electricidade de onde se produce, perdo, o sea, gano, aforro as perdas de conducción. Pero claro, as perdas de conducción que son enormes, máis do 30%. Son moitos kilómetros, por cada kilovatio producido, pola caída de tensión. Por que deberíamos ter unha tarifa diferencial? Porque se a consumimos aquí, aforramos as perdas de transporte. Por lo tanto, outra empresa da comarca, podo falar da Alcoa, que me estou dedicando a comarca, outra empresa da comarca histórica que aguantou temporales, que aguantou e foi aguantando o gran temporal ora do boom da construción que caeu e ela exportou, porque eu sei a historia desta empresa. Ahora está hasta aquí.
E ni o alcalde, nin o do meu concello, lamento, dicilo así que me levo ben con el, nin o de Ferrol, nadie se move. E a Xunta de Galicia, como é Ferrol, mete a cabeza debaixo como unha estas. Entón, esta comarca ten unha desgracia, ou nos movemos, ou se move a xente, hoy vai ser de moi difícil solución. Ti sabes, eu lamento as navidades desta xente, ahora 40 non saben quenes son, pois 47 persoas, pero vai se fora porque a empresa non vendeu, a empresa non... Non, é que non pode competir coas catalanas, eu deso había que falar un día, polo precio que dice, Sí, sí. Levar enerxía a fora, perdes miles de kilovatios polo camiño, polas caídas de tensión, e aquí que ates alao, e máis todavía, Megasa en meus tempos se logrou que tuvera unha línea directa das Pontes para Megasa, que se fixo coa Xunta de Galicia. Entonces, esa está. Volvo a dicir que a situación de Galicia é mala. É mala. A ver, Galicia ten 2.700.000 habitantes. España eligiu aos andaluces, o clan andaluz, Alfonso Guerra, Felipe González, durante moitos anos. El era un vendedor de fume, eu me acordo aquí, unha sorpresa terrible, aquí dicía Solchaga Cabrón traballa de peón, nos meus tempos, Solchaga era conselleiro de Economía, me parece, o ministro, sí. Pero cando viñeron as eleccións en San Valentín arrasou o PSOE. Entón, daquele momento, xa puxen un paro e dixen, se os gusta que che den, que che sigan dando. Estou dicindo é certo, non? E ao que viñas ti, o dique flotante, a infraestructura da variante esa de alta capacidade que iban a facer pola costa, isto é que é unha pena, eu o sinto, pero o acabamos de explicar e podíamos explicarlo moito máis, lle mandamos leite, lle mandamos ferro, ou lle mandamos madeira, lle mandamos todo a España, todo, e antes lle mandábamos o peixe, ainda lle seguimos mandando moito peixe, e non recibimos nada a cambio, por eso era para outra discusión. Sí, no, pero para es verdad, é la clave de mucho. Ramón nos podía dicir moitas máis cousas que eu. Eu digo que esta comarca ou se pon en pé e ou empeza a andar, e empeza a dar pasos de que non quere ser a comarca marxinada do Reino de Galicia, ou morre, porque os políticos dos partidos do establishment así o teñen empatado. Vou contar outra anécdota. Un ano que se levou un temporal a Arena de Riazor, é unha tontería, toda. Estaba Paco Vázquez e aquí estaba o primo de, bueno, o mal nome era o Pelouro, non me acordo o nome. Couce 12. Couce 12. E na mancomunidade eu lle protestei, porque había unha serie de peticións feitas para facer paseos marítimos, deus en 89, non é? Que non sei cantos son. E aquilo eran 600 millóns de pesetas de area de Pallosaco. E era todo o presupuesto que tiña costas para a provincia. E se gastou na playa de Riazor. Claro. E me dixo el, con Paco Vázquez eu non me meto. Cando veo aquí unha empresa que el conoce porque contribueu a traela, que lle chaman Poligal, que na oficina que ele estaba, esa de promoción que tiña o INE, ele estaba ali, sabe desa empresa, miña sorpresa foi que se foi a comer a Coruña, debaixo de, bueno, aí no Ponte Paxaxe, a comida de inauguración. Chegaron os empresarios, son catalanes, hombre, alcalde, estamos moi agradecidos, tal, pero aquí na Coruña e tal, porque nos espera Paco Vázquez. Sí, sí. Eso, estabas ti na comida? Sí. Ah, non sabía que estabas ti, porque xa non me acordo. E cando cheguei me dixo, así, falando, e lle dixo a Laxi, que estaba presidente, e non máis, que eu tengo 2 polígonos para llenar. Eso mo dixo na comida, e non máis. Entonces, que é a dependencia da ciudad da Coruña, sí, completamente. A ver, absorbe todo o que vai de miño para arriba e dela, e non deixa pasar nada. Os políticos da Xunta o permiten, e os partidos que sostentan esos políticos aquí o asumen. A gran frase do difunto alcalde de Ferrol, Quintanilla, entre Guerra e Astano, me quedo con Astano. No día seguinte se cerrou, non dimiteu, igual que ahora. Pero ti que o presidente do alcalde de Ferrol se lle ocurre dimitir con súa corporación polos graves incumplimientos que están aí, prometidos polo señor Feijóo en las elecciones anteriores autonómicas. No. E polos graves incumplimientos de él, porque se amarrou a los de él, e aí está, se non cojamos lo que dicían. E eran ante notario, Sí, sí, ¿qué más da? Se firmaban, organizaron unha cosa divertidísima, todos aí con unha pluma, sacaban las plumas. Tienen amigos notarios. No, o notario era ser un grupo de ferrolanos, fóramos a xuzgado, pero eso despois o juez vai interpretar que son promesas políticas, e que, por lo tanto, as leva o vento. E esa é a conclusión que podemos quitar desta noite. Ferrol
que ten unha xente estupenda. Pero que necesita entonces poñerse en marcha? Como se pode solucionar isto? Eu quero insistir en esta idea. Gustaríame que os políticos ferrolanos lle preguntaran ao INE directamente cales son as previsións de poboación para... Porque, insisto, si Ferrolterra perde 17.600 personas no segmento de edades entre 20 e 45 anos, Ferrol dentro de 30 anos é nada. O sea, é moito menos que Narón. Eso ya lo vaticinó hace muchos años Casares Quiroga. Pero por favor, como buen coruñés ya nos tenía apuntados en la cosa esta. Y Casares Quiroga ya lo dijo. Perdona que te por Ferrol crecerán las silvas. Ya lo decía, perdona, ¿dónde va? Mira, ya ni sabe lo que voy a hablar. Los urbanistas progresistas, que eran de PC, como se llama, Dalda y compañía, en el año... Con los que en el año 82, 83, crearon un proyecto que se llama la Ciudad de las Rías. Sí, Abalat. Bueno, él tiene más memoria que yo. La Ciudad de las Rías, en donde Ferrol, después de esos, muchos años después, ¿te acuerdas que se hablara de un puente que unía... Que uniera las tres rías. Era la ciudad de las Rías, no, pero era dos polos, un polo sur, que era Coruña, y un polo norte, que era Ferrol. Pero o polo norte da ciudad dormitorio do polo sur, porque ese proyecto o tiña eu no Concello, o mirei, o analicei con xente técnica, e aquí era a ciudad dormitorio da Coruña. Bueno, pois eso quedou tan grabado na mente dos políticos coruñeses que o levaron a rejatarla. Pero sin el puente. No, pues pero si o puente iba a ser de salida para nós, non iba a ser para entrada, non te olvides. Sempre de salida. Sempre de salida, era un puente de salida. Era un puente de salida. Entonces, o que te dicía é que eu coincido con él, a pérdida de población xa se ve, a estadística o demostra máis, pero o sentido común xa ve que... Claro, pero como frenas esta sangría? Como le puedes poner como un proyecto de ciudad, como un proyecto de ciudad. Pero eso lo tiene que hacer alguien. ¿Quién lo hace? Discutan todos os partidos políticos. Mira, ¿dónde vivo? Que se poñan de acordo todos os partidos políticos sobre un proxecto de cidade. Todos sobre un proxecto de cidade. Que non sea materia política. No. Que non sea de mi partido ou tu partido. Que sea un proxecto... claro, de cidade, que base económica hai para esa cidade. Necesitaría casi un gobierno de concentración. Dejando aparte que é imposible. Ora discútense un pouco alumbrado pola dereita ou pola izquierda, outro discute hasta ahora. Deixemos as teorías políticas, chamemos a vos técnicos que asesoren e quitemos o gran proxecto urgente do futuro de Ferrol. Contando co plan A, se iso funciona, de Bazán, e co plan B, por se non funciona. E que exigencias, e que investimentos vamos a seguir ano para ano. Está claro que Ferrol é a diversificación no ámbito do naval. Sí, hombre, sí. E a potenciación do porto. E o porto. Esos son os dos ejes. Os eixos básicos de Ferrol do futuro. No, pero despois... E aí non hai que discutir. E yo creo que habría outra cosa que se puede introducir. Urbanismo. Que sería urbanismo. Pero sería el tema turístico. El puerto deportivo. Sí, pero... Otra de las promesas de este señor Feijóo que se han quedado en agua de borrajas, porque pretende, me parece que arreglarlo con 2 o 3 amarres más. En nada. E deixadme outra cousa, potenciar a universidade. A universidade. A Escola Politécnica Superior é unha escola que funciona moi ben producindo enxeñeiros, se colocan fora de España todos, a maioría, moi ben, están moi valorados, pero temos un problema. Eu vivín, fui subdirector da escola moitos anos. Ten uns laboratorios e uns sotos, do antigo hospital, que hasta son insanos, non poden dotarse ben, o campus necesita unha nova escola, non unha nova escola, necesita polo menos un novo centro de investigación asociado á escola, ás escolas de enxeñería. Necesita un novo edificio para albergar os grupos de investigación e os seus laboratorios. Eso é unha deficiencia grave do campus de Ferrol que habría que resolver. Pero inclusive, perdona, a Escola Náutico-Pesqueira acaban de desmantelar. Aquí viña xente de Mallorca, eu conocín, de Barcelona e toda España, a facer os cursos que se equiparaban aos de patrón de barco, patrón de avión, patrón de pesca, todo isto. Está desmantelado. O de maquinista. Sí, está desmantelada, Yáñez. Había unha residencia para un chaval que viña de fora, non a hai. Desmantelaron, teñen aí un centro desto con unha piscina para cuestións de contraincendios e
Ferrol se desmantelan todo. Bueno, sí, y otra cosa para el tema turístico también, que tienes, primero, la candidatura de Patrimonio de la Humanidad por un lado, y la potenciación del camino inglés, que también son dos cosas que tenemos. Vamos a la pero base. chico, aquí parece que está todo el mundo dormido. No, vamos Pero a la máis base. importante, Necesitamos un proxecto de Ferrol. Perdona, un proxecto de Que cidade, base económica, cuyo capítulo industrial vai primeiro, ter Ferrol, no Exacto. cuyo capítulo primeiro será o tema industrial e de vivir. E non discutamos depois sobre capítulos de turismo, capítulos da universidade. Pero seguís viendo la esencia de la ciudad en el Sí, sector hombre, naval. sí, que está así. O sea, la diversificación siempre tiene que ser con el sector naval de fondo. O sector naval é un mundo ben xestionado. Bien. O sea, o sector offshore é un mundo ben xestionado. Pero aí fan todo, hombre. O sea, o sector offshore é un mundo ben xestionado. E si ese sector naval é capaz de crear empresas auxiliares do naval, é dicir, se os xaponeses estuveran na Navantia, non terían o departamento de turbinas parado. Crearían unha fábrica de turbinas que se chamaría Navantia Turbinas ou non sei que non tería xestores propios, e traballaría pos eólicos, enseñaría motores, enseñaría tal, e lle darían capital seguro. É dicir, Astano, o antigo Astano, é unha base industrial importantísima para offshore, é o mellor asteiro offshore de Europa para offshore. E a actividade offshore é unha actividade de diversificación industrial, pero no que sabemos facer, é natural para aquí. A ver, o sea, cando a diversificación se fai en base a axudas, eu vivín isto. Aquí viña moitos investidores, Xoan Gato e eu os conocimos, que eran uns cazaprimas. Sí, exactamente. Non eran máis que os vivimos en propias carnes, eran uns puros cazaprimas. Ou vender a maquinaria. Mira, aquí, a mí me ocorreu con un investidor coreano, con un representante da EBU Securitus, que é unha empresa importantísima, pertenece a EBU, estaba discutindo un precio na miña empresa de transporte con aquel home, non? E resulta que me decía, non me podes cobrar eso polo transporte. Por qué? Porque me estás cobrando máis polo transporte de un contenedor entre Barcelona e Ferrol, el non conocía Ferrol. Me estás cobrando máis que o que me cobra a min unha línea por cargar en Barcelona, cruzar todo o mundo, desembarcar en Pusan e poñer no almacén de Pusan. E ti me cobras máis por arrastrar de Barcelona a Ferrol. Moi ben, pero un día lle dixen, Quín, tens que vir a Ferrol, e veo a Ferrol. E entonces coincidía que aínda estaba o atranco de tráfico de Pontedeume, aínda non había autostrada. Coincidiu en Fene. E entonces nos levou 2 horas chegar aquí de Santiago, 2 horas e pico. E entonces me dixo, ya comprendo, ahora comprendo. Pero como se lle ocurreu aos investidores facer fábricas dese tipo en Ferrol? Me decía él, isto non ten sentido. Isto hai que facelo na costa mediterránea, onde están os transportes, onde está o porto de Algeciras, o porto de Barcelona, o porto de Valencia, que se carga e se vai. Pero é que isto é o fin do mundo. O fin do mundo. Bueno. Era el fin del mundo. Ahora yo creo que ya lo estamos aproximando más. Era el Finisterre, y ahora con el canal de Panamá y con todas estas cosas podemos ser el primus terre. Somos los primeros. El naval, sí, el naval. Que foi o nacemento desta cidade, que ten áreas de diversificación natural no sector naval. O sea, se puede seguir apostando por el naval. Infinitas áreas de diversificación. Eu creo que a xente xa o sabe. A xente xa o sabe. O sector naval é en electrónica, en informática, en aceiros, en motores, en tuberías, en todo o que queiras. Eu como resumo. En maquinaria auxiliar, en todo. Como hai un minuto, como resume. Hai futuro se a sociedade de Ferrol desperta. Repito, se a sociedade de Ferrol desperta. E en eles, e segundo, e lle exige, por exemplo, o que dicían, un gran proxecto de cidade de Ferrol, con sus capítulos correspondientes aos partidos políticos. E se non, facedes un boicot. E felices festas aos que se me están escoitando. Xa acabei. Muchísimas gracias, Juan. Sí, felices festas para todos os ferroláns e ferrolterráns que vexan o programa. E é preciso que nos poñamos as pilas como cidadáns para exixir aos políticos que barran para a casa, non que boten o lixo na casa. Y que no tengamos que decir que el enemigo está dentro, disparad sobre nosotros. Hasta el próximo año, felices fiestas y un beso muy fuerte a todos.